Dous días despois das multitudinarias manifestacións polo 8 de marzo, Día Internacional da Muller, a violencia machista sacudía o Concello de Valga. O mediodía do domingo, Javier Bello, veciño de Sete Coros de 46 anos e natural da parroquia caldense de Carracedo, asasinaba dun tiro de escopeta de caza a súa muller, María José Aboi, de 43. Disparoulle no peito para despois suicidarse. O suceso producíase na vivenda que ambos compartían no lugar de Bronllo. Tampouco teníamos información de que hubiera algún problema de violencia de género, pero bueno, dada la como ocurrió, pues posiblemente hubiese ya algo, pero ni en los servicios sociales del ayuntamiento ni en el centro de información a la mujer que tenemos, pues había noticias, pero en absoluto de que hubiera algo en la familia. O matrimonio tiña unha filla e un fillo de 18 e 23 anos. Precisamente foi o mozo que descubriu o crime. Quedaran para xantar na casa duns familiares e, sorprendido pola tardanza dos pais, achegouse ata a vivenda. O atopara a porta fechada, outros parentes axudaron a romper unha fiestra para entrar no domicilio. O día de onte, pois xa un equipo de psicólogos que foi mandado por a Secretaría Xeral de Igualdade estuveron acompañando a familia, e hoxe pola mañán pois a concelleira de Igualdade, máis eu, e a psicóloga do concello, pois estuvemos alí na ca familia, e especialmente a psicóloga cos dous fillos. Os momentos máis difíciles van ser a partir de agora, non? Porque en principio os fillos aínda, polo que vemos, non asumen, aínda parece que non lle parece verdad isto, non? Os feitos están a ser investigados pola Garda Civil e os xulgados de Caldas. Esta veciña de Valga é a terceira vítima que deixa a violencia machista en España durante a fin de semana. O pasado venres, unha muller natural do municipio lucense de Sober era asasinada polo seu marido en Madrid. Tamén onte a violencia machista deixaba outra vítima desta volta en Estepona, en Málaga. Con elas xa son 12 as vítimas por esta lacra no que levamos de 2019.